Bueno, isto é a hora punta na estación de Shinjuku en Tokio para ir á estación de Tokio a coller o Shinkansen, o tren bala que voa a Kyoto. A ver. Así é. Aí ven o meu tren. Mirade as colas que se forman porque saben onde vai abrir cada porta. Entón eu voume situar nesta e a ver se hai sorte. Mira como vai o tren. Vou deixar de gravar porque creo que vou entrar como unha lata de sardiñas. Bueno, eu non entrei. Na seguinte, vai ser duro porque levo dúas mochilas. この電車現在5分ほどの遅れで運転しております。お急ぎのところ電車遅れまして申し訳ございません。 Bueno, al final conseguí entrar na segunda tanda, unha locura, o sea, nos apretaban para dentro, como ves na tele con todo xaponés, pois tal cual, había un señor empuxando ata que entraron todos que collían, e logo na seguinte parada baixou moitísima xente, entón uns 30 de nós tivemos que sair a andén, deixar baixar a xente e logo volver a pelexar para entrar de novo. A verdade é que alegrome ir así, coas dúas mochilas, a pesar de que evidentemente a nivel de espazo é complicado xestionar, pero alegrome moito de non levar maletas. Con maletas a estas horas, entre 8 e 9 da mañá, ou supoño que máis cedo no metro de Tokio, é imposible, porque, vamos, tería caído con ela, tería feito un cristo. De feito, dentro do tren non iba nin agarrado a nada, iba simplemente collido pola presión da xente que vai ao teu redor e así non podía caer. Cos movimentos, pois, ibas, bueno, aguantándote dos que están ao teu carón e punto. Un pouco locura, pero unha experiencia interesante. Pois aquí temos o Shinkansen, ou como se acentúe, o tren bala, o famoso tren bala, que tampouco é tan rápido, o sea, é moi rápido, pero máis ou menos é como AVE, o que pasa que ten este halo de modernidade porque aquí os trens de alta velocidade empezaron nos anos 60, levan moitos anos, tiveron durante moitísimo tempo a rede máis extensa de alta velocidade, xa non é así, pero a tiveron durante moito tempo e a verdade é que funcionan moi ben. Os tickets non depende o prezo da hora na que o compres, non é como a nosa Renfe que tens que andar mirando a ver cando sabe mellor. Os prezos sempre son os mesmos, podes compralos por internet, podes compralos na estación, o que sexa, é moi cómodo e moi puntual. Por iso estou aquí un pelín antes da hora, porque sei que ás 10:00 este tren sae destino Kyoto e se non estás, pérdelo seguro. Por certo, é larguísimo o tren, é longo. 16 vagóns, eu vou no último, tardei un bo rato, porque xusto subín polo lado contrario, tardei un bo rato en chegar ata o final, unha locura de tren. Smoking. Please refrain from smoking anywhere on the train. The conductor's room is in car number 8. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. Xa estou en Kyoto, a pesar de haber bastante xente, vese que bastantes turistas. A verdade é que o ambiente é moito máis relaxado que en Tokio.
O meu hotel está bastante céntrico, está nunha rúa comercial bastante chula, con un montón de tendas guais, con restaurantes. Xa provei o primeiro, ramen, por suposto. E a verdade é que o ambiente moi bo, moi relaxado. A verdade é que en Xapón estou relaxado en todas partes, a pesar de estar rodeado constantemente de xente. Non é o mesmo ambiente que na India, claramente. Aquí a xente respeta moito o espazo, e aínda que vayas apretado como no tren, son moi respetuosos, non sei como explicalo. Encántame as tendas de doces como esta, hai moitas en Kyoto. Nótase tamén que tamén son moi cuidadosos co tema da comida, moi detallistas, moi minimalistas, con moita atención ao detalle todo o tempo. Tanto os postres como a comida, aínda que sexan sinxelos, suelen ser un manxar, vamos. Todo o que provei aquí está moi rico, incluso a comida rápida. Agora acabo de chegar ao río, xa a cidade se abre, é unha cidade moito máis espaciosa, e agora estou cruzando cara ao que creo que é a zona bella. Hai en Kyoto hai 1000 templos, din. Vou a ver un deles ou un par deles, e mañán continuarei. As entradas das casas, dos hotéis ryokan, que son os hotéis tradicionais desta zona, son estupendos. Teñen todos o tellado este escuro, como tellado metálico, diría. É metálico? Sí, metálico. A cantidade de cable. E ali ao lonxe vemos xa a zona máis turística, penso eu, coa pagoda esa. Un montón de xente en kimono, un montón. E estes son foráneos, todos. Hai un montón de sitios de aluguer de kimono en toda a zona, por lo menos aquí alrededor da zona máis antiga. Esta pagoda é do ano... Bueno, foi reconstruída moitas veces, pero por última vez no ano 1440. Ata son detallistas coas entradas das cousas. Por exemplo, esta entrada do templo que vou visitar agora, fixadevos que bonita, podría ser un marcapáxinas perfectamente. Incluso en zonas turísticas como esta de Kyoto, estou moi cerca da zona bella,
vemos unha tenda de toda a vida. De feito, pola forma de escribir os prezos e tal, ata aparecen as tendas antigas de Galicia. E decía tonkatsu, filete de porco emparado, básico sinxelo. Era o segundo que tomaba, o primeiro foi de cadea, este no. Teño que dicir que me gustou máis o da cadea que este. Era un pouco grasiento demais, pero evidentemente estaba moi rico. Fixeronme facer a miña propia salsa, moendo a man uns grans de sésamo, engadindo a salsa de tonkatsu e logo xa a disfrutar do filete e do repolo e da sopa de miso.